Sip, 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 sip. Como che gustan as películas de Rubén? Como che gustan? Ai, Dios mío. Veña, anda, dalle o vídeo e deixe de perder tempo. ¡Peliculero! Como estaba chovendo e non puiden ver toda a actuación de Tango e estaba hasta los cojones de estar ali a intemperie, dixe, me voy. E para onde nos fomos? Pois nos fomos un pouquiño máis para arriba, seguindo a carretera de Anca para arriba, e fomos a parar a Narahayo, City of Narahayo, donde estaba ali, bueno, había carpa, ya era un paso, e estaba ali a orquestra principal e o grupo Claxon. Xusto cheguei no momento no que estaba rematando o primeiro pase do grupo Claxon e no que iba xa a empezar a orquestra principal. Bueno, no caso da orquestra principal, eu xa falei deles. Para min, nese rango de orquestas, é unha das orquestas que máis me gusta polo seu contacto co público, porque é unha orquesta super festeira, porque é unha orquesta que a nivel musical queda moi ben, porque é unha orquesta que a nivel vocal tamén queda moi ben. Non sei, é unha orquesta como moi cercana, moi de festa, moi galega, non? E iso mola un cacho largo, porque ahora mismo as orquestas non teñen tanto ese concepto como si pode ter a orquestra principal. Vin só o seu segundo pase. E aí sí teño que dicir unha cousa, me chamou a atención de que o segundo pase principal foi un segundo pase cañerísimo, a tope de rock, sin cortarse un pelo, o sea, eu creo que principal se trabucaron un pouco en facer un segundo pase tan trallero. Eu creo que tiveran quedado millor. A ver, que mal non quedaron, pero quero dicir que a mí me gustaría máis, vou non dicir así, de maneira máis personal, que tiveran feito un segundo pase máis de orquesta, máis con algún merengue por medio, algunha cumbia, algún tema de actualidade, bueno, facendo o que normalmente les fan, aínda que son unha orquesta bastante rockera cara ao final do segundo pase. Eso tamén quero dicir, principal das orquestas dese rango, das que máis rock meten. Pero quizáis que fixera un segundo pase un pouco máis de orquesta, porque para meter caña en tema de rock e en tema de pop xa tes a Claxon enfrente, e en ese aspecto é complicado competir con Claxon. Que non quedou mal e que non me disgustou, pero me resultou raro que cambiaran tanto o repertorio do segundo pase para adaptalo a algo parecido ao que fai Claxon. Non sei, me chamou poderosísimamente a atención, polo menos a mí. E pois Claxon fixeron un segundo pase pois cañero aí con rock, incluso botaron un popurrí de Mago de Oz que me gustou muchísimo. Tamén o fixeron principal, que tamén estuvo moi guapo. Pero quero decir que me chama a atención que non sei, que principal vaya na mesma línea, non sei, un pouco raro. Pero bueno, estuvo moi ben ao final de festa, aí, cañero, a tope, la gente lo dio todo con las dos, que eso, ao fin e ao cabo, é o máis importante, e al carallo. El resto, habladurías de tontos. Bien, o día 13 voltábamos a Narahayo, e ali podíamos ver a orquestra Xacobeo e a orquestra dos satélites. No caso da orquestra Xacobeo xa falei dela, unha orquestra que sorprende a nivel musical, porque é unha orquestra que sona bastante ben, e que a nivel vocal se defenden tamén moi ben. Ou seja, na parte técnica, na parte de execución de tema, pois é unha orquesta que é humilde, pero unha orquesta moi correcta, de verdad, moi correcta. Que pasa? En tema de repertorio, pois é unha orquesta pois típica dese estilo, non? Unha orquesta pois cun repertorio clásico, cos temas de billos de toda a vida, merengues, pois por exemplo, incluso botan os merengues dos satélites, de papá e mamá, merengues de toda a vida, os valses de toda a vida, os popurris de México de toda a vida, quero dicir, teñen un repertorio pura e duramente de baile. Que pasa? Que funcionan moi ben, como executan tan ben, e ademais a sonoridade tan de baile que a xente se ponga a bailar. Entonces é unha orquesta moi efectiva nese aspecto. Si é verdade que despois do segundo pase meten un pouco máis de actualidade, pero siguen sin volverse locos, vale? Siguen sin facer aí unha loucura de repertorio. Ademais, teñen aí o foro de líder, e bueno, xa van aí arañando minutos cara ao final do segundo pase e tal e cual. Home, está ben, como dixen xa no seu momento, sorprende a nivel musical, sorprende a nivel vocal, encanta a nivel de repertorio, non sorprende, pero son funcionales, funcionan moi ben, fan que a xente baile e disfrute, e ao fin e ao cabo eso tamén é moi importante. E despois os satélites que estaban enfrente, que como xa sabedes, a mí apenas me gustan los satélites, la verdad es que cero, non me gustan nada. Para mí a mellor ou a segunda mellor orquesta de Galicia a día de hoxe, son espectaculares a nivel musical, a nivel vocal, postan en escena, coreografías elegantes na vestimenta. Sigo hablando de la vestimenta, porque... Bueno, e nada máis, non teño nada máis que decir. Me chamou a atención de que escoitelles un tema que non lles escoitei hasta ahora, que es Tu Canción. Sí, lo echan en cumbia al principio do primeiro pase. E, bueno, nada máis, decir que son espectaculares, como sempre, e como en todas as actuacións. Ademais, en Narahayo fixeron un pase moi baile, vale? Día por semanita, primeira hora, había que botar baile. A xente veterana aguantou hasta que acabaron os satélites. Toda a xente veterana aguantaron hasta que acabaron os satélites. A ver que orquesta pode dicir o mismo. Porque eu levo visto festas parecidas ás de Narahayo, con outras orquestas completamente diferentes de satélites,
E aos 20-30 minutos de empezar o pase a segunda orquesta, marchar. Os satélites quedaron hasta o final. E iso algo significa, gente, algo significa. Bueno, despois botaron un segundo pase bastante cañero, teñen aí un popurrí de Mago de Oz espectacular ca gaita de Martín, buah, impresionante. E levanta a festa, vos xuro que ese popurrí levanta a festa, porque vin a satélites esta semana en Bemantes e levantan a festa, pero vamos, a tope. E nada máis, que son unos putos cracks. Para finalizar, quero lles enviar desde aquí un saludo moi grande a Arancha, a Carlos Bardanca, que ese día estaba un pouco fastidiado, a Noli e a todos os componentes da Orquestra dos Satélites, porque ademais tuveron un detalle espectacular de dedicarme a unha canción que ademais non tiñan xa montada no repertorio e que no vídeo creo que foi de crítica, no primeiro vídeo que critiquei os satélites, dixen, es unha pena que os satélites, van a ver, non é unha pena, lo entiendo porque retiraron ese tema, porque ahora todas as orquestas levan ese tema, pero que retiraran clavado en un bar. Que pasa? A min a versión de Satélites cantada por Eric me parece a mellor versión de Clavado en un bar que hai na verbena, e me daba pena non escoitala. Bueno, pois chegou a Linol e dixo, la vamos a echar de segundas, e la echaron así. ¿Por qué? Porque son los satélites y ya está, no tienen dificultad ninguna. Espectaculares. Así que nada, gracias desde aquí y grandes y afectuosos saludos a todos los compañeros de la orquesta. Bueno, el día 14, víspera do día 15, día grande en moitos sitios, en moitas parroquias. Pois, bueno, tiña unha serie de planes, salín de facer, bueno, salín ás 3 de, nada, de cotizar. Sí, estou cotizando. E salín ás 3, ¿no? E fui directamente a Bermuda das festas de Castro, aquí ao ladiño de Oval. E ali estaba o Grupo Atenas, estuve vendo ali un pouquiño, que pasa que, bueno, xa sabemos como son as Bermús, te encuentras con gente, pa aquí pa allá, venga a hablar, venga a tomar tal, e ao final perdes a noción do tempo, perdes a noción da orquesta, e non te enteras de nada. Pero bueno, o que eu escoitei o que vin de Atenas estaba bastante ben. Este vídeo, este trozo de vídeo tiña que estar dedicada a falar de Atenas, porque en principio eu tiña plantexado ir ás festas de Castro a ver Atenas e a ver a Panamá. Que pasa? Que desde fai un tempo pa aquí facer planes es como tirarse a un pozo. Nunca los llevo a cabo. O sea, ao final faigo todo ao revés. ¿Por qué? Cosas de la vida o algo que los planes salen, no los llevo a cabo. Bueno, eu o plan que tiña era o 14 ir a Bermú, ir a Louvre a dar unha volta a ver porque estaba ali a París e dixi, estaba ali unha serie de personas e dixi, vamos a dar unha volta, vamos a dar unha visita a esta serie de personas e depois voltar a Castro para ver Atenas e para ver a Panamá. Que pasa? Que todo salió escarallado. Fun a Bermú, bien. Fun a Louvre, hasta aí todo correcto. Que pasa? Que a partir de Louvre xa está. Xa me quedei ali, me asentei e dixen, pues nada, ya nos quedamos aquí. Estuve toda a noite en Louvre e nada, quedámonos ali a ver a París, pues toda a actuación, incluso máis palo. O sea, acabou a París e ainda estuvemos ali un cacho. Y nada, eso fue todo lo que pasó el 14. No hay mucha más explicación. Nada, estuvimos ali en Louvre, vimos a París, vimos a dúo de Ases. Bueno, festa espectacular, o campo estaba ali a reventar, un campo de mierda, por cierto, teño que reconocerlo, que está ali ao lado da iglesia de Santo Olaya. E nada, pouco máis teño que dicir. Bo sitio para ir de visita, de verdad, porque é un sitio que ten unhas vistas impresionantes. De verdad, si plantexades algún día vir por esta zona, aparte de vir todo pola costa de Ferrolana, a costa de Covas, os castelos de San Felipe, Mugardos e por aí, vos aconsello que vayades todo pola península de Zoucos, toda esta zona de Louvre, Cervás, Chanteiro, toda esa zona, é unha zona espectacularmente bonita. Así que nada, eso foi todo o que pasou o día 14. Día 15, o día que según moitos é o día con máis festas no ano en Galicia. Yo non digo que no, eu tamén digo que hai outros días que hai tantas festas como o día 15, pero bueno, según din, é o día que máis festas hai. A verdade é que Santa María, xa sabedes que hai nas en todos os sitios, e Marías tamén. Fomos a Cedeira, o día 15 últimamente sempre vou a Cedeira. E ali estaba Grupo Claxon e Orquesta Panorama, estaban tocando de forma prácticamente simultánea. Bueno, o principal objetivo era ver a Claxon, tiña ganas de ver a Claxon outra vez. Bueno, xa sabedes o que opino de Claxon, é un grupazo impresionante. Creo que xa o dixen moitas veces, pero bueno, volvo a decir, al nivel de América e al nivel de Asia, e ya está, son brutales. E este ano, coa incorporación de Cibran, impresionantes.
Obviamente un grupo popero, é un grupo tamén máis ben rockero este ano, teñen versións buenísimas e que son buenísimos. Dixen xa no seu momento, ai, dijiste que non sei que... A ver, dixen que se radicalizaran porque agora Claxon non é un grupo que che bote nada de temas de... que che bote unha salsa ou unha cumbia como che botaban antiguamente. Bueno, antiguamente, en outras tempadas, vale? Por eso dixen que agora é un grupo un pouco máis radicalizado. E eu non critiquei, non dixen que eso fora malo, todo o contrario, dixen, eso está bien, porque, oye, un grupo máis que temos nese aspecto. Pero sí é verdade que tamén digo que a mí me gusta que este tipo de grupos, pues tamén boten algo un pouco de baile, un pouco como pode chegar a facer Asia, por exemplo, ¿no? Entonces, me parece que está moi ben este ano e, non sei, temas como os de Mónica Naranjo ou Pupurri ese de Mago de Oz que yo escoitei por primeira vez en Araí, eu non yo recordo escoitar en Mugardos, pero bueno, que en Mugardos tamén. Bueno, teñen o tema este vocal que é impresionante, se non escoitade. A min en Cedeira me gustaron moitísimo máis que en ninguna outra actuación deste ano. Non sei por qué, ni por qué non lo sei, pero me gustaron moitísimo máis que en calquera outra actuación que deste pasado ano 2018, que en todas me gustaron, ojito, pero en Cedeira foi, non sei, como que quizáis foi que eu a disfrutei máis, igual, non lo sei, pode ser iso. Bueno, moi ben, Claxon, que se distingue como un dos grupos de máis calidade na verbena de Galicia con moitísima diferencia, así que bo traballo pola súa parte. A ver, Claxon fixo unha hora, vale, de 11 menos cuarto a 12 menos cuarto, botaron os fuegos e de aproximadamente 12:20 a 2:20 tocaron o seu segundo pase. A unha empezou Panorama, vale, e nada, máis ou menos tocaron 1 hora e 20 aproximadamente as dúas formacións a vez. Cando acabou Claxon, eu me fun á Praza da Revolta a ver Panorama. Que pasa? Que eu xa pillei rematada o primeiro pase e o único que vin foi o segundo pase, do cal opino mismo. Sigo dicindo mismo, para min Panorama esta é a mellor tempada dos últimos moitos anos, e para min o segundo pase da orquestra Panorama é de lo mejorcito, volvo a repetir, que vin en orquestras, estou falando, a día de hoxe nesta tempada 2018. Non tengo nada máis que decir. Segundo pase Panorama me gusta moito. Entregados, a tope, un repertorio máis ou menos variado para todos os estilos, sin abusar do reggaetón, moi ben, de verdade que o segundo pase Panorama está moi ben. E isto foi todo o que fomos facer o día 15 a Cedeira, que por cierto, se vades o día 15 a Cedeira as festas, ide con tranquilidad, con calma, con sosego, con paciencia e con tempo, porque para aparcar es de lo peorcito que puede haber. De verdad, eu porque teño un todoterreno e máis ou menos vou encontrando sitio en calquer recuncho encontro sitio. Pero... vaya. Por eso eu odio as festas de pueblo. Eu donde esteño campeiro, que se quito o resto. E por último, o día 16. Me da igual que el vídeo quede de 50 minutos. Vamos a facer o resumo do día 16. O día 16 tiña pensado ir a Sada a ver a Olympus, pero Sada es como Ares, me da un poquito aí de urticaria, sobre todo nestes tempos de agosto, septiembre, julio. Dixen, bueno, vámonos quedar un pouquinho antes e vamos ver por primeira vez na historia, na miña vida, porque creo que é a primeira vez, vamos ver a ver como carallo fan para botar o puto globo de Betanzos. Así que fomos a Betanzos. Ademais tuve unha suerte tremenda porque aparquei ali no Carrefour, xusto, bueno, un pouco abaixo da plaza dos hermanos García Naveiras. Nada, estaba ali a 2 pasos realmente, o sea, unha suerte, cara ayuda. E nada, fomos ali a ver el globo, todo ilusionados. Ademais estaba ali Dilema, un grupo do que xa falei, un grupo que a mí personalmente me gustou, un grupo que para min é nese rango grupo revelación, porque é un grupo, como xa dixen, que non esperaba nada, é un grupo que funciona moi ben a nivel vocal, a nivel musical, e é un grupo que fai bailar moitísimo a xente e que queda moi ben. Vale, xa falei de grupo Dilema, me gusta moito, tema moi bon contacto co público e tal. E bueno, cheguei ali, estaba Dilema tocando. E despois, bueno, fixeron aproximadamente hora e media e tal, e creo que foi sobre as 12 ou por aí, estaban xa preparando o globo para botar. Yo todo ilusionado aí, oh Dios, voy a sacar unas fotos preciosas, las voy a colgar en el Facebook, bueno, todo ilusionado. A ver, que igual eu son jafe ou non, pero, hostia puta, rompeu o globo, o ano que eu vou, rompe o globo. E ainda encima, din que esta é a primeira vez, non sei se é a primeira vez na historia ou se é a primeira vez en moitos anos que rompe o globo. Dixen, home, pois igual tamén podía esperar un aniño máis para romper o ano que ven, porque moi probablemente
eu po San Roque de Betanzos outro ano non vaya, non volvo, entonces, non sei, me parece un pouco injusto. Pero bueno, rachou o globo e non se lle pode facer nada máis, que lle queres facer. Es la suerte, ¿no?, del momento. Pero non, veo así como un pequeno refacho de vento, levou no creo que contra unha farola e enganchouse ali e reventou. Eu non vi que fora así, pero bueno, eu creo que entrou o refacho de vento e non estaba moi bien pegado. El lotitio a lo mejor estaba caducado, sabe Dios que, rachou e punto, non pasou nada. Pero bueno, que me jodeu porque era a primeira vez que iba, todo ilusionado. Sí é verdade que iba un pouco, como dicilo, inesperado, o sea, non tiña plantexado ir. Tiña plantexado ir a outro sitio. Bueno, non tiña plantexado ir a ningún sitio, fui un pouco a rumbo. Pero, joder, xa que estaba ali, aparquei preto, todo foi suerte. Pues bueno, rompeuse o rumbo. E nada, este foi o resumo de todo o que fomos vendo durante estes días do 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 de agosto. O próximo resumo será do 17, 18 teño que facer algo máis especial, 19, 20, 21 e 23 de 24, supoño que tamén de... no, 24 no, 24 lo dejamos para outro. 24 de agosto. Este vídeo non sei cando se subirá, se o martes ou o xoves, xa se verá. E nada máis, foi unha semana durísima, intensísima, donde dormín hora e media, 2 horas, 3 horas por día. Pero bueno, es lo que hay, la dura vida del verbenero cotizador. E nada, que máis vos teño que contar? Pois nada máis. Sí, antes de despedir o vídeo, quero facer unha mención especial a un comunicado, a unha noticia que puxeron os nosos compañeiros e amigos da web de orquestasyefiestas.com. Xa sabedes que eu son colaborador da páxina, cos vídeos de orquestas, con estes vídeos que a veces tamén comparten eles na páxina web. E nada, eles colocaron unha noticia dicindo e informando a todos e cada un dos lectores da web de que outro ano máis chegaban os gastos da páxina web. Cando tú tes un dominio, tens que pagar ese dominio, tens que pagar ese servidor de forma religiosa, e por regra xeral non suelen ser poucos cartos. Nada, simplemente quero facer un recoñecemento a eles pola labor altruista que están a facer con a páxina web e sobre todo polos gastos que todo iso acomete, porque orquestasyefiestas.com xa sabedes que non é unha páxina que se adique a facer publireportajes, sino que se adica a informar da forma máis obxectiva posible deste mundo, deste apaixonante mundo da verbena. Así que nada, quero facerles un recoñecemento dende aquí. Abaixo aí na descripción teredes a noticia da que vos estou a falar, do tema do pago dos servers. E tamén abaixo teredes un link para ir directamente a unha zona onde poderedes donar o que vos queirades á páxina web e poderlles axudar a seguir adiante con este proxecto da páxina web, para que poidamos ter na verbena unha páxina web realmente obxectiva e veraz que a formación que aportan ao redor do mundo da verbena. Se vos gustou o vídeo, xa sabedes, petarlo aí a me gustas, likes ou como vosotros queráis llamarlo, compartide, comentade e opinade. Nos vemos en el próximo vídeo. ¡Hala! Adiós. Y te lo digo. Ay. Oye, Pipita, acuérdate. Me cago hasta en Cristo, ¿cómo era esto? Aquí está. Ya está. ¿Se ve? Lo ponemos así. ¡Buah! Niquelado. O séptimo resumo fin de semanal. O séptimo resumo estival. Hostia, como mola. Hostia, como mola el final de pase. Y espera, voy a mirar porque si no se me olvidan. Y viene el pan. Ese o pan. Que ven a traer o pan, claro. Normal. A ver, ¿dónde están las listas? Aquí. Bueno, pues todo del revés.